Representantes de 9 asociacións de veciños de Noia participaron na xuntanza co delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña para coñecer os detalles da orde de axudas dirixidas a estas entidades. A Xunta ven convocando dende hai varios anos esta liña de subvencións encamiñadas a mellorar os equipamentos e adaptar os locais sociais ás necesidades que van xurdindo. Son as axudas que a Xunta de Galicia leva convocando os últimos anos coas que intentamos mellorar e facilitar o funcionamento das asociacións de veciñais que fan un traballo fundamental tanto de representacións dos seus debidos como dos seus veciños como de mellora tamén dos servicios que se prestan pois nas súas parroquias ou nas súas áreas de traballo. Con estas axudas o que pretendemos é, por un lado, ben mellorar a forma de traballar, mellorar tamén a confortabilidade coa que traballan as asociacións de veciños e, en definitiva, pois, facilitarles un pouco as súas condicións de traballo e facilitarles un pouco a vida, non? Con esta orden de axudas poden actuar en dous grandes ámbitos. Por un lado, mellorando os seus equipamentos, mellorando os seus ordenadores ou o resto de tecnoloxía que precisen, ou ben tamén así os móviles, pero tamén les permiten mellorar os seus locais sociais. Creo que é moi importante que melloren os aspectos de accesibilidade, de eficiencia enerxética ou outros ámbitos de confortabilidade ou que lles permita adaptar os seus locais pois, ás novas necesidades e novas actuacións. O Concello foi o encargado de convocar os representantes do tecido asociativo para que puideran estar informados desta orde de axudas no que respecta a prazos, contías e requisitos. É importante que estén informados, que sepan as cuantías ás que poden optar, as finalidades ás que poden adicar esa subvención no suposto de que sexan concedidas e tamén ofrecer dende o Concello a colaboración precisa para poder tramitar esas axudas en tempo e que logo poidan ser unha realidade.